señoras e señores, que tal? Son as 7:02, 3 da tarde. Aquí estamos os do Voltas co Prato cociñando como cada tarde en directo. Aquí estamos na Televisión de Galicia. Xa sei que pasou o verán, iba a decir eu. Xa sei que pasou o Nadal e hai moitas cousas que quedaron e que o mellor están no congelador. Por nós hoxe imos intentar darlle uso a todo ese material que o mellor tedes no congelador. En calquera caso, seguídenos como sempre en @Voltas co Prato, porque aí temos penduradas case todas as receitas que utilizamos todos os días do ano. E atención, porque hoxe temos a dous pedazos artistas dos fogóns. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Lucía Vázquez. Un aplauso para eles. Xulio Mato, Lucía Vázquez. Xulio Mato son os encargados no día de hoxe de prepararvos unhas receitas maravillosas, extraordinarias, increíbles. Xulio Mato, que vas facer? Non sei, a ver que nos di Ah, convidada, non? tens razón, pero que tal estás? Moi ben. Ben? Estás seguro? Estou aí pillando un trancazo. Eu creo que sí que sabes o que vas facer. Eu creo que tamén. Vale. Pero non podo facer spoiler. E Lucía, que vas facer? Que tal estás? Estou moi ben. Estás ben, ti non estás pillando trancazo. Espero que non. Hai moita xente con trancazo, Sí, moitísima. Hai moita sí. xente con trancazo, por favor, cuidádevos, quentádevos, de feito hai que abrigarse moito porque fai frío. Vacinarse se fai falta, é certo, e se non fai falta tamén. E a ver que nos trae para cociñar, para saber o que imos facer hoxe. Conchi, de Vigo. Hola, soy Conchi, vengo de Vigo. Con todas estas festas teño un congelador a tope de pescado. Me gustaría, a ver si alguno me da una receta que pueda hacer con el peixe que teño. Me gusta mucho salmón, liguado. Y yo fago mejor una lubina, a ver si me da alguna cosa nueva que yo pueda sacarlo. Vendo saludo a mi hijo de Vigo, a mi nieto y a mi nuera y a todos. Os quiero mucho. Vamos a dar un aplauso a Conchi Vigo, que está connosco na Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Como eu son unha persoa listísima, inteligentísima, xa sabía... Un adiantado ao Claro, un tempo. adiantado ao tempo. Xa sabía que íamos utilizar o congelador hoxe, porque seguramente teñamos o congelador cargado, e xa pon aquí que en xaneiro congelador baleiro, é un clásico, non? Despois do Nadal, ás veces hai no congelador, comprei demais. Moi ben envasadiño todo nese congelador. Moi ben envasado, nese congelador que tedes aí, moi ben envasado. Bueno, pois ao mellor utilizastes moito o congelador, sobrou vos comida e está no congelador. Pois nós hoxe, peixe sacado do congelador, Xulio Mato. Pois mira, a mí dame moita envidia o congelador de Conchi, que ten linguao, Dixo que ten ten todo, rebaliza, pero tiña un trozo de congrio só. Bueno, tampouco está Entón, mal. bueno, e 4 langostinos. Entón vamos a facer un congrio, vounos rebozar e vou a facer unha salsiña con langostinos. Entón, de así un platiño tan modesto como é o congrio, vamos a facer un plato de Coas festa. cabezas vas facer aí as Home, eso é un clásico. Xulio Mate, cando aplasta e as cabezas non se ve se ben que un este plató, Moi ben, verdad? Sí, sí. Gusta aplastar cabezas, Xulio Mato. Tenta que sales. Lucía, que vas facer? Pois eu tiña un pouco de salmón congelado e vou facer un salmón marinado na casa e ímolo acompañar dunhas verdudiñas salteadas e de unha crema de garabato. Pero tes un montón de verduras aí, Sí. Teño unhas Mira, poucas. sí. De legumes, ten de todo. De legumes e de todo. Pois... Froita. Señoras, señores, imos cociñar peixe congelado, xa non congelado, porque estaba no congelador. No a Voltas co Prato marchamos con Lucía Vázquez. Veña, vamos alá. Vamos alá. Mira como el pescado. Que tal, Lucía? Moi ben. Que tal estes días? Que tal? Non nos vemos desde o ano pasado, ou non? Si, o día 2 Vigo días. día 3, o 2. Ah, bueno, vale. Pois que tal se portaron os Non te reis? lembras, Que tal se portaron os reis? Tan ben como me porto eu. Entón, moi ben, Moi eh? ben. Joder, Que gusto, Moi así ben. dá gusto. Mira, levaronme a ver o Celta a Baleidos. Ah, fuches velo contra o Valencia. Fun. Partidazo, Non fun contra o Valencia. Xa tiña eu, fíjate, foi con preaviso. Ves? Contra quen foi? Contra o Bilbao. Bueno, tamén gañou. Home, claro que gañou porque fun eu. Foi a primeira vitoria deste É ano verdad. da Liga. É certo. Ostras, pois además foi un partido bo, non? Un Celta Atleti Bilbao. Un partido interesante. Dous grandes equipos. Estás contenta? Estou contentísima. Sí. Ah, E un libro de receitas tamén, para que te sorprenda. non me regalo. digas. Mira. Non era do Voltas co Prato. Non era. Pero ese xa casi mo sei de memoria. Xa, a verdade que sí. A ver, Mira, que vas facer? Veña. Vamos marinar un salmón. Vale. Marinar que, xa sabes con consiste, non toca el fun, non toca lume, Xa. pero cociñase con sal e con azúcar. Vale. Entón, vamos facer primeiro a marinada. Sal jordismo, Sal jordirmo. Sal... Que pasou un bo Nadal ese sal. Pasou un bon Nadal, comeu polvoróns. Exactamente. E máis azúcar turrón. moreno por algo.
en particular? Porque é un pouco menos doce, tampouco queremos que quede super doce. Vale. Moi ben. Leva bastante, pensei que non levaba tanto. Da igual, porque despois o sobrante retirámolo. Moi ben, a xente da casa, como sempre, que nos chame ao 664-483419, se é o teléfono da Voltas co Prato. Xa sabedes que nos podedes chamar, comentarnos o que queirades, se queredes, eu que sei. Dicirnos que tal se portaron os reis con vos, que ainda estamos nesta semana de reis, pois chamade ao Voltas co Prato e dicidlo, como sempre, o que queirades. E ademais, repartimos cartiños 50 euros dunha vez e 50 doutra na televisión do Peixe Conxelado. Exactamente. Como consigues facer eso? O que? Isto, mira. Sí, eso sí que magia. Mira, relamos de monda de laranxa e de limón. Oh, como esa... todo, a laranxa e o limón, como... Exactamente. Queres que lle dé aquí unhas voltas? Dalle, pero bueno, hasta ahora non ten perigo, Non, é para que se vaya facendo todo, digo. Pois salteámoslo así un pouco. Vale. Non, é que... que ti Tes sabes... ganas de traballar, empezas o ano moi animoso. Verdad, ti farlle así, non? Unhas poucas ervas, un poquinho neste caso, imos de poñer de orego e de coentro. Dios, sule moitísimo ese limón e esa laranxa, Mesturamos. E agora, atención, este é o elemento novidoso desta marinada. Atención! Porque este salmón, que é color salmón, Vai noutra vez como dixes, este salmón. Imoslo poñer, conseguir despois de marinalo, que teña cor Remolacha. remolacha. Para min esa é cor viño. Pois cor viño, pois Porque sí. eu cando era peque, desto hai moitos anos, cando era peque, eu sempre quería, o sea, a cera máis cotizada en parvulitos era a cera color viño ou color carne. Porque había menos. Ah, claro. Claro, había menos. Entón todo o mundo quería a cera color viño Non ou color querías carne. pintar Simpsons, querías pintar Claro, con color... eu quería pintar uvas, sabes? Color pel. Sí, pero era color... Pel do noso cor. Sí, pero para nós era color carne. Claro, En é Alcoa era verdad. color Sí, carne. eu tamén chamaba así, non No. vou mentir, eu tamén. Sí, o sea, quero dicir, chamábamos así. Pero sí, color Mira, pel europea. ¿no? exactamente, Color caucásico. Pel caucásica, exactamente. Además é moi clara esa cera. Moi É moi clariña, moi clariña. Pois... É casi color pel de porquiño. Exactamente. Color porco de Lalín. Bueno, pois vai mariñar, atención, e vai quedar de cor da remolacha, do cor da remolacha. Esperemos que sí. Esta remolacha, por certo, que non nos dicen, esta remolacha era cocida, pero se temos remolacha fresca é moito mellor. Metémola nun aparato como este e damoslle a triturar sen facer un puré, Entón, por que cocís? porque non tiña de outra. Estaba cocida xa. Estaba cocida. Vale. Por eso non o fixen aquí, porque esta, se a trituras, faz un puré. Non queremos un puré, solo queremos que vaya soltando a cor. Vale, pois valo colocando por aí, cando este colocado, chámame, vale, para Vale. velo. E nós marchamos con Don Xulio Mato, o home que ten o color plateado e rubio dos seus cabelos. E branco tamén. Madre mía, é carne. Tele tamén, tele todo. Ten color carne tamén. O teu pelo é tricolor. Sí, ten de todo. Sí. Ten de todo. Negro xa non, pero O máis plateado... importante é que hai pelo. Sí, eso é verdad. Eso é verdad. Os que non acostumamos a ter pelo, en realidad Bueno. falamos moito do pelo dos demais. Xa sabes, allo, cebola e as cabeciñas, vale? Vale, porque faz Mira. como un sofrito para a Vamos a salsiña, facer non? un sofritiño, mira, vamos a sacar xa as cabezas que xa esmaguei aí, como ves. Vale. Vamos a sacar para aquí. Non perdas cebola só. Bueno, pouca perdín, ó. Pouca perdín. Vale. Isto leva unha ceboliña, vale? É Nada máis unha. Unha soa. Unha soa e 2 dentes de allo. Vale, e vamos a botar tamén un poquinho de tomate triturado e vamos a dar a aromatizar con curry, vamos a utilizar un queixo crema, unha salsiña super rica. O que te digo, con 4 cousas, un prato de festa. Estar ben, ou. Estou un pouco afónico, Estás afónico, tes sono. No, tiña. Pegoumo sono pola tarde. Pegouche sono pola tarde. Sí. É o que pasou. Pois que estaba destemplado, senteime no sofá, tapeime e chao pescado. Se me acabou la vida Chao como pescado. la conocía. Chao pescado congelado. Sí, chao pescado congelado. Bueno, mira, xa o temos, vale? Xa sabía que iba a soltar ti a tontería esa. No. Eu non dixen nada. Estalo contando ti. É máis, non contaste nada. Bueno, Non contaste que Mira, chegaste tarde a traballar. non cheguei tarde, Cheguei tarde. Vale. Estaba aquí cando empezou o programa. Non chegaste tarde. Non Eso é cheguei verdad, tarde, pero claro. apurao sí. Apurao, sí. Estou aquí estou. Mira, Apurao, fresco como a lechuga. É verdad. Bueno, Muy ben. o tema, mira. 4 tomatiños. Vamos a botar un toque de pimenta, Ajá. un poquinho de curry. E vamos a deixar que se vaya facendo aí, vale? Perfecto, pois... Curry pouco, Nós vamos a aproveitar para chamar a nosa convidada do día de hoxe,
Vamos a recibir cun fortísimo aplauso. Ela é Conchi de Vigo. Un aplauso para ela. Hola, Conchi. ¿Qué tal? Arrímate, Xulimat. Ah, claro, é que son as túas amigas. Sí. Ah, vale, pues podes saudar ás amigas. Bueno, Hola, amigas de Conchi. hola, amigo. Que tal? Benvidas ao Voltas co Prato. Gracias por vir. Que tal, Vale, Conchi? Conchi. ¿Qué vengo en esto? A ver, que ti estamos ten moito facendo unha peixe. salsiña chula. Ten moito peixe no Tengo congelador. mucho. Moito A ver cómo peixe. lo É bo, puedo É quitar. peixe bo, Sí, a mí me encanta Claro, el peixe. Vale. Pois Xuli vai facer congro. Que che parece o qué congro? rico. Gustache? Bueno, Sí, sí, menos qué mal, rico. menos mal. O congro, a verdade, é que ten moi mala fama pola espiña que ten. Pero é moi saboroso. Pero Ay, claro, se pensamos quitamos moi os ben. lomiños, quedanos libres de espiña. Hai que ter sempre cuidado, porque sempre pode quedar algunha. Despois, cando probes, ten cuidado, non vayas a afogar. Sí, a ver Xa, si me Vale. voy a atragantar. Pues mira, esto es lo que vamos a hacer. Xa teño aquí os 4 lomiños, xa botei un poquinho de sal e vámonos rebozar, vale? Fariña e ovo, un rebozado tradicional, vale? Vamos pasar por fariña. Xa teño aceite quentando aí. Quitelle piel tamén e todo, para que quede máis... Porque os va a rebozar. Claro, vámonos rebozar e despois van a ir ca salsiña esa que temos aí. Oh, que ricos. Hombre, claro, o congro é un peixe moi rico, No, a min gustame moito, Mira, o E peixe a que mellor... caldeirá de congro gustame Sí. moito. Que pasa? Que normalmente Preparado, sí. utilizamos a parte aberta, Claro. que máis é a que menos espiña ten, pero a outra tamén é unha pena usala só sempre para facer Hombre, caldos. claro, sí. Entón, bueno, hai que ter cuidado. Con las espinas. Mira, e a salsa vai ser unha salsa que leva lagostinos, esa macha que as cabezas, vai levar lagostinos, un toquiño de curry, un poquiño de queixo crema, vai ser unha salsilla un pouco diferente, pero moi rica. Va a estar bo, Vai estar bo, Moi que che rica. parece? Oler huele Para ver bien. si te gusta. Oler huele bien. A ti de momento, De momento- ten o teu aprobado. Sí. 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 De Bueno, momento sí. Bueno, dixo un sino moi convencida. Sí. Pues mira, Pero a dixo ver sí. se agora probamos, que vamos a botar un poquinho de caldo de peixe e marisco tamén. E con isto vamos ter aquí unha salsa estupenda. É que non vexo moi convencida a Conchi, Non, bueno, a ver. Bueno, Que non che gusta? O curry non che gusta, botelle moi pouco, No, mucho no me gusta. Non, bueno, pero botelle moi Mucho pouco. no. Ahora xa non o podo quitar, carai. No, caray. Ahora xa foi. Ahora xa foi. Bueno, pois esta é a Bueno, idea... pero un poquito dale un toque, tampoco Sí, pasa claro. nada. Porque sí. lle dá un toque. Esta Hai é a que- idea que trae Xulio Manto. Conchi, vamos ver a Lucía. Vamos. Veña, arrímate aí a Ay, Lucía, de por salmón. favor. Aquí, deste lado. Estar ben aquí. Estar ben aquí. Hola, Conchi. Hola. Veña, Lu. Mira que Conte. che teño. Teñoche unha innovación. Salmón marinado, que llevamos ademais de facerlle a marinada clásica, con sal e con azúcar e con ervas e especias, pusémoslle un pouco de remolacha para que quede máis bonita por fora. Porque ela di que vai quedar da cor da remolacha. Sí. Penso que sí. Bueno, mira, Nunca lo he probado. eu tampouco, Eu tampouco. Pero Un mira, salmón a la plancha, que es lo a que min más me encanta gusta. tamén. O ao Y yo forno lo tamén, preparo muy Verdad? bien. Sí? Sí. Sabes no que queda moi ben? Que eu descubrí no hai pouco, na air fryer. A veces Na air fryer queda moi ben, en serio. Sí. Faino así como si fora ao forno, sabes? Queda torradiño por fora, está moi rico. De verdad que sí. A mí es que la plancha me encanta. Home, el salmón. que está moi bo. Yo, Mira, pusen unha capa boa da marinada por embaixo. E a marinada levaba azúcar, levaba sal gorda, canto máis gruesa, mellor. Xa me Peladura encargo de de laranxa sí, e de para que no limón. se queme, É que Ya cogí. Ervas ou especias ao gusto. Se che gusta pementa, e se non, ourego, cilantro, o que máis che guste. E agora, cubrímola outra vez coa mesma marinada e mira que llevamos poñer un peso Peso. enriba. E agora, a neveira, 24 horas. Neste caso, o salmón é bastante finiño. Se fora un salmón moi grosso, poderíamos deixar un pouco máis. Más tiempo. Pero en 24 horas debería. Vai soltar un pouco de auga, e despois hai que escurrir, porque claro, a sal vai coller a Sí, auga do claro. salmón, vai nos secar un pouquiño. O mesmo proceso casi que co salmón curado, Claro. que non se cociña, pero se cura con sal. Sí. Entón, isto neveira 24 horas e despois limpamos e cortamos. Muy bien. Muy bien. Pois, bueno, despois vai facer algo tamén cos garabanzos, non? Mira, efectivamente, isto xa casi o temos. Porque Ahora sí. Digo Ahora por vai contarlle collendo así antes unha fermosa cor dourada, imos lle baixar por aquí, e agora con eses garbanzos vamos facer dúas cousas diferentes, dúas texturas. Uns ímolos poñer aquí e ímolos fritir, saltear para que queden crocantiños. No, porque estalan, ó. Tes medo, cañón? Bótate para atrás se que van a estalan. echar la No, bomba. bótate para atrás que estalan. Xa Mira o fixeron máis veces. como aprendiche, Xa o fixeron máis veces. Bueno, no estamos caliente el aceite. Bueno, no pero xa pasa verás nada. como empezan a estalar. Pero está- Estes Más outros palomitas. ímolos triturar para facer unha cremiña. Bueno, Moito aceite, demasiado. Non é aceite. No, o dei. é de aí. O dei, aquí, moito pode ser, aceite. pode ser. Non estaba moi quente. Conchi, tencho que preguntar antes de mandarte a zona de sufridores cal
das dúas receitas levarías para Vigo? De que zona eres de Vigo? Calvario. Do Calvario, Sí. vale. Pois, si levarías para o Calvario ou para Balaídos para un partido, algunha destas receitas. Un partido. Bueno, es que no, la verdad, no sé cuál de ellos. A ver, si queres podes ir pensando, non pasa nada. Puedo pensar, sí. Vale, pues veña. Vou pensar, Vai para a zona de vou sufridores, pensar. despois chamámoste un aplauso para Conchi de Vigo, que está con nós con a Volta Escoprato da Televisión de Galicia. Vale, hoxe cociñamos peixe, sí, o peixe que nos apetecía, vaya. máis ben o que tiñamos no conxelador, que ao chegar a esta altura do ano, pois compre facer limpeza de aí dentro, xa o sabedes. O peixe, en xeral, é un dos pratos máis importantes e consumidos das nosas casas. De media, os galegos comemos uns 23 kilos ao ano. Parecen moitos, pero xa foron máis altas as cifras, E cal é o que máis nos chista? Pois a pescada do pincho, claro, parvos non somos, o rodaballo, a robaliza e o xurelo. Aínda que a sardiña e polvo tamén entran no ranking. Hoxe os cociñeiros lánzanse co salmón e co congro que tiñamos nos conxeladores. É unhas receitas que son para tomar boa nota. E vos, que tedes por aí? A ver, que hai no voso conxelador? Contade-o, como sempre, en @voltascoprato. Queremos saber canta cantidade de comida e de peixes hai nos conxeladores de Galicia antes de vacialos, antes de baleiralos. Así que, por favor, chamádenos ao Voltascoprato e contade tamén en @voltascoprato. E imos con Xulio Mato. Mira, mira que lombiños máis ricos, O congro. Mira, aquí xa temos o aceite quentando tamén. Que ten boa pinta, non? Moi boa pinta. Pois teño unha pregunta de concurso para ti. Hola, señora. Hola. É que entrou... Hai xente que ven, a xente peta na porta e entra no programa. Home, claro. É así. Digo que teño unha pregunta de concurso para a xente que está na casa, non para a que está aquí, para a xente que está na casa. Que peixe tiña no conxelador don Xulio Mato? Congrio. Mira, un trociño pequeno, vai dar para 2 persoas. Pero non era moi grande. No, era O que pequeno. había. Era pequeno, pero... É unha cena romántica. Menos mal que había de langostinos tamén. Unha cena romántica. Unha cena romántica. Exacto. Un tete-a-tete. Un tú a tú. 664-4834-19, chamade o a Volta Escoprato. Que peixe tiña no conxelador Xulio Mato? Congrio. 50 euros, veña, chamádenos, por favor, que Moi queremos rico. repartir cartas. Moi rico o congrio, Moi rico, con. Moi Moi rico. É moi ben de precio. Sí, está ben, non sabía. Sí, o congrio está sempre ben de precio. Ah. Sí. Precisamente por eso, pola mala fama que ten. Claro, polas espiñas e tal, pero está moi bo de sabor. Sí, peixe blanco moi rico. Bueno, vamos a dar os lagostinos. Os lagostinos aí quitei a todos o intestino, vale? Sempre lle quitas o intestino, ti. Claro, sí. Hai xente que non, Bueno, pero hai xente que non é... Despois é cando tes esa sensación en boca de area. Que Xa. parece que comes area, e non é area. É merda. É o aparato digestivo do... Bueno, mira, salsiña triturada xa. Vale. Vale, entón esta salsiña que vamos facer é... Tan pronto teñamos esta doradiño, Ajá. vámolo coar e vamos botar aí. Vamos deixar que se faga toda a Vanio salsiña botar xa toda. por riba na propia tixola, non? Na propia tixola. Vale. Isto faise nun minuto, Isto faise nun vira-vira, sí. Isto é... Porque estes son rapiños. Vale, por miña. Tes un minuto para que se fagan. Veña. E nós visitamos Vou botando a salsiña, despois. Bota, coa a salsiña, vamos con Lucía. Non explotou ningún. Ningún. Milagro, Deixámonos un pouco máis, a ver se explotamos. No, é que además explotan bastante, son bastante exagerados. Sí. Na explotación son bastante exagerados. No, o exagerado co tema de explotar suele ser ti. Sempre te estás a queixar que todo te salpica. A mí non me salpica nada. Bo, porque ti xa non tes papel. Ti, os cociñeiros e as cociñeiras xa son de outra pasta, sabes? A vos o aceite é como duchadevos en aceite, sabes? Todas as mañás. Todas as mañás vos duchades en aceite. Quero ver como quedou o salmón, Lu. Vamos alá. Isto apagámoslo. Ah, xa apagaches. Sacamos isto de aquí. Vou poñer por acá. Ah, mira como botou auga, o salmón. Pasaron 24 horas. E non é sangue do salmón, porque eres así. Non é sangue do salmón. Ahora, vamos alá. Ostras, Lucía. Vamos a sacalo do seu sobre. Mima, parece un fígado. Ti piches tal. A ver se quedou, A ver. Vamos a pasalo por auga. Ah, límpalo aí ben. Limpámolo aquí ben. Ostras. Mima! E aí o temos, mira. Que te parece? Bueno, Ímolo secar un pouquiño.
ou bastante. Canto máis sequiño nos quede mellor. Sabes tamén como disminúe de grosor, porque, claro, perde auga. de seca, efectivamente. E por dentro queda así coa mesma cor. Vamos a verlo, por dentro debería quedar como en degradé, cada vez máis suave. Na miña vida, O salmón. O Na salmón. miña vida. Mira, secámoslo ben. Isto vais comer así, cru. Non está cru. Bueno, xa está cociñado. Claro, como o xabón serrano non está cru. Sí, sí. A ver, atención aí ao corte, Buah, Ai, o vai. que bonito. Hola. Temos. Imos a ir sacando así lonchiñas. É como un xamón de salmón. Queres probalo? Sí, claro. A ver. Pero unha esquiniña na máis, non me des un enteiro. Aí, Colle aí. esa esquiniña. A ver. Así xa me dis. Bueno, si morro... Se non morriches hasta ahora, non morres desta. Claro. Pero morrín facendo o que máis me gusta. Non seas Que é este desconfiado. programa. Oh, está boísimo. Está bo? Oh, ten aí un toque de remolacha, claro. Deixo un poquillo de sabor, Hombre, claro. algo terá que Pero saber, por non? fora, na máis, Claro, o que é por fora, por dentro, e colle o sal xusto, claro. Collo sal xusto. As marinadas, ainda que parece que levan moito sal e moito azúcar, realmente esa sal fai máis de chupar a auga do moi ben. produto Moi ben, moi ben. que de dar moito sal. Pois aí o temos. Entón Moi agora, ben. Estou sorprendido. imos montar o plato coa cremiña de garbanzo, a verduriña salteada e despois un garbanciño frito. É un pouco grumet, Plato gañador. Bueno, Sí. con permiso do compro. Ou Pero- potencialmente, polo Pero é un menos. pouco grumet. Pero que este programa, ti cos anos que levas de divulgador gastronómico, estás feito todo un foodie. Non se podo traer aquí... O Fudi Cañotas Non se marcha pode- con Xulio non se Mato. pode Moi ben, fiscar ovos gustoume. todos os No, días. gustoume. Fudi Cañotas. Vamos con... Y eso en materia de pescado. Vou facer un Instagram de crítico gastronómico. Bueno, é o que che faltaba tamén. É o que che faltaba. A ver, calquera é crítico gastronómico. Sí, ora. sí. Además, de verdad. Por eso mismo, Sí. por eso mismo che digo que... Sí. Mira, hubo unha época en que había críticos de viño. E agora, imos ir a Sarria. Delfina, que tal? Boa tarde. Como estás? Bien, aquí sentada mirándovos. Mira unha cousa, ti algunha vez vires un salmón de cor de remolacha? No, é a primeira vez que o vexo. Eu tamén, Eu estou... Pues, Eu, pero ti eres foodie. eu son foodie, agora Sí, xa. xo. Agora Ahora xa che quedo de foodie. Sí, xa podo Buah. opinar de todo isto. Gracias, Lucía, porque acabas de... Un filón. Delfina, ti atreverías a fazer a receita na casa? Bueno, é media complicada, non sei. No, é moi Non é difícil, muller. Sal, azúcar, Home. unhas espellas, envólvelo 24 horas para a nevera e xa está. Sí, non é moi Diego faga difícil, el. non. Non Non é é- moi difícil. Pai, no ti... Pero eu teño que intentar que a xente da casa faga as nosas receitas, Sí, Xulio. hombre, sí, pero non dicindo E que... algunha receta está moi ben, Ves? Moi ben, di que Ves? sí. Así me A gusta. miña, por Delfina. exemplo, que... Pois veña, por 50 euros dime que peixe tiña no congelador imaginario Xulio Mato. Pois congrio. Moi ben, un aplauso para Delfina de Sarria. Vale, moitas Que leva os 50 gracias. euros. Como? E gracias e felicidade polo programa. Nada, Gracias gracias a a ti ti. por vernos. Feliz ano e que se portaran ben os reis. volta con Felizano. Igualmente. Hasta loguiño, chao. Portáronse ben, sí, portáronse ben. Alégrome, Buen día. un bico grande. Vale, Chao, chao. igualmente. Chao. Hasta logo, chao, Igualmente. chao. Ainda me queda hasta mañán para decir feliz ano, que é a semana Que de non, reis. que non, que o día de Reis xa non se di Felizano. Como que non? Que non. Pero se hai xente que vota hasta febreiro. Bueno, hai xente... Bueno, hai xente para todo. Claro, pero o ano pasado No. chegamos a un acordo de que ata que acabara a semana de reis que iba a decir feliz ano. Pasa que ti non te acordas por qué? No. Ti dixes hasta Reis. No, ata a que acaba a semana de reis. Luns xa non pode. Madre mía. A día 10 de febreiro seguimos con Felizano. Pero si é 8, que é 10? No, cando acaba a semana vai ser 10. No, é 11. 9, é 9 mañá. No, a semana acaba o domingo. Pero non hai programa o sábado e o vale. domingo. É verdad, é verdad. Bueno, queres probar a salsa? Quero probar a salsa, quero. Ya está. Veña, rápido. Proba a salsa. A ver. Que te parece? Está moi boa. Espera, voulle pedir a Conchi que se levante, que veña aquí para que Veña. polo menos vexa a miña reacción, a miña cara. Veña, un aplauso para Conchi de Vigo. Ven, Conchi, que vou a probar eu, vale? Tú prueba y luego me digas. Claro, porque ti tens que probar despois, vale? A ver. Dígame el visto bueno. Ahora a ver a cara que se vai poñer, vai se dar a volta ao cerebro. No te
queimo. Come remolacha. Es boa, eh? Come remolacha. Es Bueno, boa, vamos a eh? emplatar. Boa, Mira, Está boa, eh? Está boa, mira, vamos a poñer este lombillo Mira, aquí pois para vou Conchi, che digo para unha que probe. cousa. Ten un toque xusto de curry, eh? Sí? Sí, Sí. moi suaviña, ¿verdad? Sí, un Ten un toque poquito, xusto un de curry, poquito eh? le da una Ai, que bo está, eh? Mira, Oh. vamos a poñer. Así vou poñer un lombiño, pero bueno, mira, con 2 lombiños facemos unha ración, eh? Sí. Vamos a poñer. Ó, Xulio Mato, que Algún ben, gambón. eh? Gustoume moito a salsa. Está moi rica, eh? Sí. Bebería buena. esa salsa nun vaso, eh? Échale un pouco, aí. Posme un vaso desa Facemos salsa. así. E agora poñémoslle o resto dos gambós. Os gambós hai que poñelos sempre. O sea, os langostinos hai que poñelos sempre. Eso- O sea, eso sí, eso É está o marisco, riquísimo. é o marisco Un que temos. vermú desa salsa, eh? Un vermú de un salsa con galletas. Oh, para cear. salsa con galletas. Trae a galleta mollamos aí. Que sean saladas, ¿no? Que non digas Ahí dulce. está, ahí está. Pues mira, que económico, pero que resultón, ¿eh? Sí, sí. Ai, vamos Ahí a dar está. un aplauso a don Xulio Mato, Pero a ver se te gusta. o creador con rastros do congelador. ben, un pareado, Vamos ver, vamos ver o de Lucía. A ver a A ver, creadora, sí, como va. a creadora do salmón remolachao. Remolachao. Que che parece o salmón así, Conchi? A mí me encanta así, ¿eh? Dos No cosas. sei, nunca le he probado. É que a ver, boa cara non lle puxeches. No, porque no me... Yo salmón, a mí é a plancha, non sou de... Eu provei no, estaba boa. Está boa. A mí chamou má atención. Mira, sí, con sí. pinzas e todo en plan. Mira, con Pa' qué pinzas, nivel, ves? ¿eh? Ves? É que eu ahora que son foodie podo... Claro. Eu que son Sabes, tiñas foodie... unha pinza dun Claro, cuchillo. xa podo decir que é un plato, pues, Buah, eso ten que estar moi rico, ¿eh? traballado, un plato traballado. No, Pois, evidentemente, Trabajo, sí. mentres lle bota esa salsa de garabanzos, hai que dar tamén un aplauso a Lucía Vaz, que está connosco na Volta co Prato, e tamén aproveitou o seu salmón do congelador. Conchi, vamos probar. Vamos. Por veña, para aí diante, aí á dereita na cabeceira da mesa, por favor. Conchi de Vigo que vai probar as dúas receitas de congelador, as dúas receitas do peixe de congelador que estaban, pues bueno, guardando as cousillas que nos sobraron durante todo o Nadal ou incluso de antes. Cando queiras, Conchi, Ten muchas. No, algo igual. podes ir probando. Nós, mentres tanto, repartimos cartiños para a xente que está na casa. Que peixe mariña e fai que sexa da cor da remolacha Lucía Vázquez. Salmón. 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 664-483419. Que peixe mariña Lucía? Salmón. Veña, chamádenos ao Voltas co Prato. Son 50 euriños máis a repartir. Así que chámanos Begoña. Begoña, en serio? No, Begoña de Vigo. Ah. Digo, non te Imos a Vigo. Begoña, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Hoxe estamos todas de Vigo. É que hoxe está todo o mundo de Vigo. Conoces algunha vez que está aquí? Hola, Begoña. Begoña, Sí, digo si coñeces algunha das que está aquí no público. sí, hai unha aí... Unha que é por aí sí que me soa. Ah, que lle soa, que lle soa. Como se chama? No, bueno, non Ai, me conocen. bueno, non sabe o nome, pero solle, solle. Vale, por veña. Que Vigo hai moita xente. Por, xa, Vigo é grande. Begoña, por 50 eurillos, dime que peixe mariña Lucía. Bueno, super rico, salmón. Moi ben, un aplauso para Begoña de Vigo. Quedamos 50 eurillos na Voltas co Prato. Moi ben, moi ben. Deciros que nos encanta o programa. Temos todas as tardes. Moi ben. As recetas. Pois moitísimo. Algunas facemos, outras non. Pois moitísimas grazas. Moitísimas grazas por vernos. Veña, a seguir. Pois gracias de verdade, de corazón. Un bico grande, Begoña. Veña, para vos Saludiño. tamén. Chao, chao, gracias. Chao, chao. Bueno, pois imos alá, porque fantásticas receitas que tivemos hoxe, aproveitando todo o que había no congelador, así que Conchi de Vigo, Conchi, tes que decidir, sei que tes toda a presión de Vigo, da xente mirando para ti, das túas Pero ainda non preguntei. Ah, perdón. É que tú me dixes, vamos a ver. Quen gañou o Voltas co Prato o día de hoxe? Xulio Mato. Xulio Mato. Xulio Mato. Veña. Xulio Mato, gañador do día de hoxe. Co seu condro. Señoras e señores, nós marchamos, queden coa actualidade co Hora Galega. Vémonos mañán, como sempre, con máis receitas no Voltas co Prato e ás 10 da noite a penaltis na Radio Galega. Chao. Mua. Sardinha, robalo, cerne, carapau, atum ou pescada, linguado, faneca, pargo, salmão, truta, peixe, espada. O rei é o bacalhau, para mim é fabuloso. É o peixe do português, cheira mal, mas é gostoso. Há quem lhe chupa a cabeça